Os usuarios da Asociación Ámbar xa posan como auténticos profesionais ante o obxectivo de Pichero. 9 anos despois do seu primeiro calendario solidario, a entidade segue a apostar por este proxecto que, ademais de recadar fondos, supón todo un acontecemento para os seus participantes. Hai xente que é a primeira vez que fai o calendario e vistedes que queren repetir, a verdad que é unha experiencia alucinante, sobre todo vendo o resultado, como vemos hoxe, porque no momento, na prisa, viste, maquilla e tal, non podes chegar a ver, eles non poden igual chegar a comprender como vai a ser o resultado, e unha vez en días como hoxe que ves o resultado é cando diste para o ano máis. Títulos como La Colmena, La Casa de Bernarda Alba, Libertarias ou La Trinchera Infinita compoñen este calendario que conmemora tamén moitos dos logros conseguidos por Ámbar nos seus 40 anos de historia, como a posta en marcha do servizo de transporte adaptado, os programas de alfabetización ou a inauguración do seu centro de recursos. É super especial, o calendario deste ano pois coincide co 40 aniversario, 40 anos de loita de dereitos polas persoas con diversidade, pero tamén 40 anos apoiados por familias, empresarios da zona, que tamén é moi importante. O bo resultado final non fai máis que seguir animando a todos os colaboradores a dar continuidade a esta iniciativa, que na súa próxima edición cambiará películas por series. O ano vamos a cambiar xa as series, porque o cine sigue sendo potente, pero temos aí un nicho de series que todo o mundo coñece e tal, e por ano empezamos con series. Os interesados en facerse con algún exemplar xa os poden reservar tanto na web da asociación como en diversos puntos de venda que se poden consultar nas redes sociais da entidade. Iso sí, mellor facelo canto antes, porque sempre se esgotan antes do Nadal.